O presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, avanza que a finais desta lexislatura os galegos terán á súa disposición 20 novas infraestructuras sanitarias. O presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, garantiu hoxe o compromiso do goberno galego coa modernización dos equipamentos de atención primaria. Neste sentido, avanzou que a finais desta lexislatura os galegos terán á súa disposición 20 novas infraestructuras sanitarias, como un novo centro de saúde na Coruña, outro en Vigo, Lugo, Moaña e Cangas, así como a construción dos novos centros de saúde Paz da Estrada e Milladoiro. Ao longo da súa intervención, o responsable do Executivo Autonómico subliñou que esta aposta polas infraestructuras e a modernización do sistema sanitario fai posible que a espera media en Galicia pasase dos 67 días a 62, que na prioridade 1 para patoloxías urxentes a espera pasase de 38 días aos 15, que se realicen 19.000 intervencións cirúrxicas cada ano e 400.000 consultas máis. O que no eido das consultas hospitalarias un galego espere 20 días menos que a media, e en intervención cirúrxicas 42 días menos. Mañá no Consello da Xunta vamos a tomar unha decisión. Os centros de saúde que vamos a facer nesta legislatura ata o ano 20 son 20 centros de saúde. 20 centros de saúde. Que lle parece, señor Villares? Un centro de saúde máis na Coruña, un centro de saúde máis en Vigo, un centro de saúde integral máis en Lugo, un centro de saúde máis en Moaña, un centro de saúde en Cangas, un centro de saúde na Estrada, un centro de saúde no Milladoiro, así ata 20. Asimesmo, subliñou que en materia de transplantes, a comunidade galega está entre as 4 autonomías con maior número de operacións deste tipo en España, cunha media dun transplante cada día e medio. Por último, Feijóo referiuse tamén ao esforzo que se está a levar a cabo nas urxencias para atender o incremento da demanda asistencial con motivo da gripe. Nestes 23 días incrementouse a atención un 30% de media diaria, contratáronse 3.141 persoas e habilitáronse 415 camas, precisou, referíndose tamén á chega de 2 millóns de euros, destinada á campaña de vacinación antigripal e antineumocócica para os grupos de risco e coa que se acadou que o 57% dos maiores de 65 anos se vacinasen.